Damos vos benvida a unha nova sesión de Falamos do ciclo de experiencias compartidas do COPGA. Agradecemos primeiro de todo, como sempre, a compañera que nos vai facer a presentación de hoxe, que é Mari Carmen González Cermo. E tamén, como non, a todas e a todos vos que acudides, como sempre, puntuais a esta cita. Aproveito tamén este tempo, sempre, mentres acaban de incorporar os compañeiros e compañeiras, para lembrarvos que Falamos está a vosa disposición, que é unha iniciativa da Vogalía de Formación do Colexio e que pretende servir como plataforma para a profesión e tamén cara á sociedade. É un tempo para vos, para que os psicólogos e psicólogas do colexio fagades uso del. Como sabedes, o primeiro xoves de cada mes abrimos esta fiesta para coñecer da man dos protagonistas, de quen o promovedes, os programas, estudos, investigacións, publicacións, casos clínicos, comunicacións, o que vos consideredes que pode ser de interese, non? Queremos dar máis visibilidade ao traballo que estades facendo as compañeras e compañeros colexiados e que o colexio tamén vos sirva como plataforma para impulsar o voso traballo. Hoxe temos un tema moi interesante, como sempre, é un webinar sobre os 25 anos do GIPCE, do Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencias do COPGA. Falaremos das actuacións grupais máis significativas, das aprendizaxes recollidas en todo este tempo e a dirección futura do grupo. Vaino compartir a Mari Carmen González Cermo, que é membro do grupo dende 2008 e forma parte da comisión coordinadora dende 2010. Ademais, tamén forma parte do Grupo de Apoio a Intervenientes. Sabedes que nos podedes ir facendo preguntas ao longo da sesión a través do chat, que recolleremos para un tempo final que guardamos para conversar sobre aquelas cuestións que vos apeteza formular tanto por escrito como abrindo micros. E pola miña parte nada máis. Benvida, Carmen, todo teu. Gracias, Eli. Bueno, pois, benvidos a todos, moitas gracias por estar. Nada, vamos a compartir esta horiña. Espero que sea unha horiña agradable. Vou compartir pantalla xa, vale? Vale. Bueno, pois, aquí estamos, non? O GIPCE, 25 anos despois de empezar, 25 anos sostendo emocións nas emerxencias. Bueno, a verdade que cando me propuseron facer esta charla, estaba moi ilusionada, porque sí que o GIPCE durante moito tempo, e ainda agora, defínome como tres cousas: Briona, que é a familia de miña nai, membro de Ámbar, que é onde traballo, pero tamén GIPCE, non? Creo que o GIPCE axudoume a non perder o norte, a non perder a miña vocación como psicóloga. Empecín, fai moito tempo, empecín por non perder, eu non tiña cartos para facer un máster, entón dicía, onde me meteu que hares psicólogos? Pois, conocín o GIPCE e alá me metín, e despois de tantos anos, a verdade que cada vez aprendendo máis, aprendín moito dos compañeiros, moito do grupo, cada vez máis identificada con ser GIPCE, non? Máis orgullosa de eso. Creo que, é como un terceiro apellido. Bueno, nesta charla falaremos un poquinho, como dixo Eliana, non? Contaremos un pouco como nace, que facemos, non? Que é a atención psicolóxica avanzada, como facemos, non? Como intervimos co 112, e despois falaremos un pouco das intervencións máis significativas e do que aprendemos nestes 25 anos, e tamén un pouquinho de cara a onde vamos no vindeiro ano, máis ben. Bueno, como nace o GIPCE? O GIPCE, como sabedes, é un grupo profesional de psicólogos colexiados. Todos estamos colexiados, todos dependemos ou formamos parte, non dependemos, formamos parte do Colexio Oficial de Psicología de Galicia. Temos experiencia e formación continuada na atención psicolóxica en situacións de catástrofes e emerxencias. Como foron as primeiras actuacións? O GIPCE, penso que empezou moito antes de ser GIPCE, non? Empezou, en Galicia, houve bastantes, a verdade, bastantes catástrofes.
bueno, aí atrás foi o aniversario, bueno, aí atrás fai bastante, o centenario do fundimento dun barco aquí en Aguiña, son de Ribeira. Eu pensaba aí, era como, que falta facía aí o Gipce, non? Un fundimento onde morreron moitas persoas e creo que só se salvaran 20 e que foron rescatados pois, por 3 mulleres que estaban na illa. E aí decía, xa éramos Gipce, non? Xa se atendían as emerxencias fai moitos anos, non? Pero é verdad que facía falta unha atención especializada e profesionalizada. Co Casón, no 85, aí detectouse tamén, fixose como moi patente a necesidade de que facía falta unha psicoloxía de emerxencias, non? A maneira en como se xestionou esa emerxencia, a maneira, a comunicación que non era clara, o caos ou o medo que viveu a poboación, fixo darse conta de que, aquí hai que facer algo, non? E o Colexio Oficial de Psicología empezou a pensar, temos que estar aí, porque unha das nosas labores é coidar da poboación. No 95, xa cos terremotos de Triacastela, aí notouse que a afectación da poboación non era tanto polos aspectos físicos dos terremotos, sino tamén polo medo que producía o non saber que iba a pasar, non? A falta de información ou información confusa. E veuse que facía falta, empezouse a plantexar a necesidade de dar pautas á poboación, non? Falouse ca administración pública recomendando que como dar esa información. No 1996 e no 97 aprobouse o primeiro convenio coa Xunta de Galicia e formouse un grupo de protección civil xa dentro do colexio. E despois, no 98, fixose un simulacro de accidente aéreo en Lavacolla e aí foi tamén como unha sorpresa, como un gran logro, ainda que parezca que era só un simulacro, pero sí que foi un gran logro que se incluísen aos psicólogos no posto de mando avanzado. Xa no 2001, nace o Gipce. Aí como, claro, non nace, porque xa se viña facendo cousas antes, non? Pero é como o que se fixera antes, bueno, pois englobouse ou chamouse de outra forma, non? Comezouse a formar máis especificamente aos profesionais que formaban parte do grupo, empezouse a facer, bueno, pois coordinación e asesoramento aos mandos da administración, non? Explicándolle por que facía falta un grupo así, por que facía falta que traballásemos coa poboación, e vais estruturando un grupo profesionalizado, non? Estruturase xa con un organigrama e con unha estrutura como, bueno, eso, con, non sei se cadea de mando, pero sí con unha pirámide, non? Estruturase como, eso, quen dirixe as intervencións e como se van a facer. No 2002 ocorreu do Prestige, non, mentre facía este resumen, dicía, cantos anos, daste de conta de cantos anos pasaron, que parece que non pasaran tantas, non? Que parece que o Prestige foi pouco. Pero non, xa fai casi 20 anos. E aí no Prestige, pois fíxose como un seguimento dende a sombra. Solicitaban apoio psicolóxico dende a administración, pero fíxose unha observación, estudiouse como estaba reaccionando a poboación e veuse que, bueno, que as pautas, eso, desde a sombra, dando pautas á administración e de como trasladar a información, nós non precisamos a Rajoy, non era, lo dos delitos non foi noso, pois desde aí, eso, pudose intervir sin que se supera que estábamos intervindo, non? Pero si deu o resultado. E despois ocorre no 2004 o 11M. Isto, ainda que non foi aquí, parece que non nos afectou directamente, ao grupo sí que, ao Gipce sí que afectou ou sí que lles fixo reflexionar e darse conta e aprender dos erros dos erros dos imprevistos, non? Que ocorriron ali das improvisacións que ocorriron no 11M, non? Confírmase así a necesidade de que os psicólogos organizados atendan den atención psicolóxica nas emerxencias. Ábrese o grupo a máis colexiados porque dáse de conta que se ocorre unha emerxencia en Galicia, pois non tiñamos capacidade de atender a todas as provincias, non? Entón, ábrese o grupo de maneira que haya
que haxa psicólogos de emerxencias en todas as provincias. Eu empecé a propoñer tamén, a partir de ver o que pasou no 11M, empecé a propoñer un estilo, ou uns principios de intervención do GIFCE, non? De como o psicólogo non debe ser o protagonista, sino que o protagonista ten que ser a persoa afectada, e que mellor se non se nota que estamos, non? Que é necesario que as persoas afectadas se apoyen entre elas e se coiden entre elas, bueno, con unha guía que lle podemos dar nós, non? E, pois aí empezouse a marcar como a diferencia da nosa intervención, do noso tipo do tipo de intervención que facemos nós con respecto a outros grupos. E eso, comezase tamén a incorporar a atención psicolóxica nos protocolos do 112, non? Empezan dende o 112 a saber que estamos aí e que, bueno, podemos tamén a atención psicolóxica é necesaria dentro de certas emerxencias. No 2005, outro simulacro, esta vez, o simulacro de Cabo Peor, o que nos sirveu foi para establecer relación con outros corpos de intervención, que eles nos conoceran a nós e superan como traballábamos, e tamén que nós conocéramos a outros grupos e tamén saber como traballan, non? Eso foi, a verdad que foi como non darnos conta de frente de estamos aquí, estamos no mundo das emerxencias, isto é real. E facémoslo ben, non? E despois, no 2006, 2007, 2008, no 2008 entro eu, non foi un acto moi importante, pero sí que, bueno, pois eso, o grupo reduciuse un pouco e volvese a abrir a novos colexiados para seguir mantendo como unha plantilla, unha representación en todas as provincias. Créase o grupo de gardas para repartir, non, a atención, non, as chamadas, recoller as chamadas que veñen do 112, que non estuveran sempre só a coordinadora, porque se empezan a vir bastantes. E participase máis activamente nas emerxencias do 112, por eso tamén fai falta que esas gardas ou que quen recolle a información vaya cambiando, non? Se non é un desgaste. E así foi un pouco como o crecemento, non? No 2010, aquí xa a partir do 2008 como que xa está todo moito máis asentado, ainda que éramos tamén bastante desconocidos, pero sí que polo menos, nós tiñamos moi claro como queríamos intervir, tiñamos moi claro a utilidade das nosas intervencións. Créase tamén no 2010 o grupo de apoio ao interviniente, o GAI, que pois tamén para coidarnos a nós, non? Para atender aos intervinientes pois nesas dúbidas que surden ao mellor despois das intervencións cando estás esgotado e diste, isto é o meu ou non? Pois eso, surde aí tamén a necesidade de mirar para nós. No 2015, apróbase un protocolo de intervención en asasinatos por violencia de xénero en colaboración co grupo de atención a vítimas de violencia de xénero, que tamén hai no Colexio Oficial de Psicología de Galicia. E despois, no 2016, ábrese definitivamente o grupo a todos os colexiados, porque tamén se veu a necesidade de que, se de verdade é unha emerxencia grande, bueno, pois ao mellor 40, cada un no seu pueblo ou na súa casa, igual non son suficientes, porque polas circunstancias que podas, se non podes intervir, pois ao mellor non chega, non? Entón, é necesario, bueno, pois, previr, por si acaso ocorre, que ojalá que non, pero sí que estar dispostos a que máis persoas sepan de que vai isto da intervención en emerxencias, non? Créase o grupo de formación, o GIFCECOP, que sería, pois eso, esas persoas que están interesadas na actuación en emerxencias e comezan a formarse, non? Hai que ter unha serie para poder intervir, hai que ter unha serie de horas teóricas, a lo mejor son 100, bueno, eso non digo fijo, pero eso hai que ter unha serie de horas teóricas para despois poder intervir en situacións reais. Entonces, bueno, pois é necesario que a xente xa vaya acumulando esa formación, non? E mantívose o GIFCE do 112 no que xa van entrando aquelas persoas que xa se están formando, non? Que van acumulando as horas de formación.
que facemos? Pois, o que nós facemos ao principio, eu recordo cando empezara no GIFCE, falábase en casi todos os grupos, ou nas formacións que nos daban, xente de outros grupos, falábase de primeiros auxilios psicolóxicos. Pero, en realidade, os primeiros auxilios psicolóxicos son máis ben como un apoio emocional ou un acompañamento emocional nun momento determinado. O GIFCE ou a atención psicolóxica especializada en emerxencias realmente é unha atención psicolóxica avanzada. É unha atención psicolóxica que se fai nun punto concreto, nun momento concreto, que centra a súa atención con técnicas concretas, centra a súa atención en restituir as ferramentas de afrontamento psicolóxico que teñen as persoas, restituir o apoio social e as propias ferramentas das persoas que sufren. Non se reduce só ao que é a ventilación emocional ou o acompañamento, ten parte duns obxectivos concretos. En cada caso, ainda que, como base, como parte de atrás está restituir as ferramentas de afrontamento das persoas e previr alteracións maiores. Hai outro tipo de obxectivos que, unha vez que chegas ás situacións, ás intervencións, pois, vendo a situación, deduces ou planificas outro tipo de obxectivos, que poden ir atendendo ás particularidades concretas das persoas que intervés. Dende o GIFCE, os obxectivos non atenden só ás persoas afectadas, que sí, obviamente, pero tamén atenden á dirección de emerxencias e tamén aos propios grupos de intervinientes. Vimos que tamén facía falta que, tamén necesitaban apoio ás veces. Se vou moi rápido, fai un gesto, Eliana. Que ten de particular a intervención en emerxencias? Que non é como unha intervención en terapia, na consulta ou, nun centro ocupacional, non é o mesmo atender unha alteración de conduta ou unha crisis, nun centro como traballo eu, que nunha emerxencia. Por que? Porque esas intervencións son puntuais, ti conoces a persona nese momento e non a volverás a ver, preferiblemente, a non ser que, non a volves a ver, interves ese día e aí se acaba, aí empeza e aí acaba. Ten unha duración indeterminada, pero tamén determinada, é como, dura solo ese día e nese día tens que facer a túa función, pero sí que é indeterminada no sentido de que non é unha hora, non é como cando traballamos en terapia, que estamos unha hora, ten un principio ou un fin, e pechamos e sabemos que logo seguiremos outro día. Aquí, ao mellor, empezas a unha hora e terminas, 6 horas despois, Entonces, claro, isto que fai, non é que estes 6 horas ca mesma persona, claro, pero que a medida que estás nunha intervención, ás veces surden outras persoas cas que debes intervir ou surden outras circunstancias e vas adaptando. Claro, isto que implica tamén que é importante desde o noso traballo saber que se eu vou ir a intervir teño que, non podo contar de volvo nun momentiño ou volvo en 2 horas, teño que contar que ao mellor me collo frío, que se vou ao outro lado de Galicia, que normalmente vamos preto, pero pode que no outro lado faga frío, chova, ou que este varias horas e necesite comer algo ou beber, Ainda que sí que dentro da intervención se busca un huequiño para un descanso, ás veces non está tan claro o descanso, ni siquiera estás como tan atenta á intervención que tampouco podes calcular que o descanso sea cando ti programas. Ocorren tamén en contextos non programados, non é como consulta ou como no centro, como nunha escuela, que ti estás ca persoa solo, e ti estás no teu despacho, conoces a zona e nos casos de emerxencias, os contextos non dependen de ti. Ás veces tes sitios nos que podes estar cómodo e estar en silencio, pero outras veces está continuamente entrando xente ou chega outro que cando xa tes casi todo organizado ven alguén
que descoloca, ou a veces ven alguén que tamén que axudan a colocar, non o faz, non sueles facelo sola, ainda que ás veces, bueno, pois cádrache e si estás solas ca persona, pero en moitas ocasións non estás solo, bueno, primeiro porque non intervimos solos, sempre vamos dous en dous, e ás veces, bueno, pois coincide que, bueno, pois ti con un e eu con outro, pero normalmente, ainda que sea ti con un e eu con outro, suele ser no mesmo espacio, non? A tua intervención está sendo vista, bueno, pois por todos os presentes, e iso tamén é bo, non? Pode parecer de, non teño intimidade, non podo falar, pero é bo porque tamén os presentes aportan cousas, non? E ás veces, eso, requírese o apoio de persoas familiares, moitas veces, non? Moitas veces, porque bueno, que mellor conoce ou que mellor pode calmar a persona afectada, pois é alguén que a conoce, non? E que a quere. Entón, en moitos casos, tens que botar man de persoas familiares, enseñarlle o que teñen que facer, explicarlle como actuar, e eles son os que interveñen ou os que che abren a ti a porta para que esa persona que está afectada e que está solo centrada, solo sinte o seu dolor, bueno, pois que poda verche a ti tamén, non? E poda empezar a interactuar contigo. Eso é casi anónima, non casi digo porque cando chegas preséntaste, pero eu estou segura de que de todas as intervencións que fun, ninguén se acorda do meu nome, estou segurísima, entre que ela non é moi bonito, o sea, só lo dixo ao principio, non hai máis, a nosa intervención eso é casi anónima, sábese que son psicólogos do GIFCE, que son psicólogos que viñeron polo 112, pero non se sabe se é Mari Carmen ou Manola, ou, non? E iso é como ten que ser, non? Polo que dicíamos tamén, o que se aprenderan do 11M, non? Que o protagonismo está nas persoas e nos seus recursos. Eso que decía antes, non? Aténdese a varias persoas, podes estar intervindo con un, e ademais, sí que ás veces vas solo para intervir con un, non ves? Como, pois eu que sei, a moza que está moi afectada, pero unha vez que chegas ali e que ven o teu traballo, o noso traballo, pois entonces empezan a chegar outra xente, mira, pois podes falar tamén con este, ou podes dicirlle a este, non? Empezanse a unir máis persoas das que pensas cas que vas a intervir, non? Eu, normalmente, eso, das intervencións, sempre hai 2 ou 3 persoas cas que intervés, non suele ser unha sola. En ocasións tamén require, pois, eso, atención telefónica. Bueno, co COVID tuvemos un dispositivo de intervención telefónica co 112, pero ás veces, ainda que non sea polo COVID, pois tamén hai situacións nas que, bueno, porque os psicólogos tardan en chegar, non nos teletransportamos aínda, nin temos helicóptero como pedía unha compañeira, pois eso, tardamos en chegar o que tardamos, e ás veces tens que previr, bueno, por si pasa algo mentras nos chegamos, vouche dar unhas pautas para como actuar, non? Ou como para facer para, bueno, coidar a situación mentres non tendes máis apoio, non? En ocasións é necesaria a intervención telefónica tanto cas persoas afectadas, pero tamén ás veces cos políticos, non? Cos que teñen que dirixirse ao punto onde ocorreu a emerxencia e non saben moi ben o que se van a atopar ou non saben moi ben que facer ou que dicir, ás veces piden asesoramento. E tamén, eu recordo tamén un intento de unha chica que amenazaba con tirarse pola ventana, que amenazaba con tirarse, eso, con suicidarse. E o policía dicía, claro, vale, teño que abrir, como fago? Non, que fago? Como lle falo, que fago e tal? Entonces, bueno, pois eso, asesoramos ao policía de como tiña que falar, como tiña que facer, e cando acaba, e dicen, chegou o pai e xa lle abriu a porta. Bueno, non fixo falta dicir, bueno, pero eu quedome con eses datos e xa para outra vez, xa o sei, non? Bueno, mellor que non fagan falta, non? Pero nunca están de máis, non? Coas persoas afectadas, o que vos dicía antes, non? Plantexamos obxectivos concretos en cada circunstancia, pero tamén vamos con uns obxectivos de serie, non? Aos que, vale, eu teño claro que teño que facer isto, e iso axúdanos tamén a dirixir as nosas actuacións, non? Eu ao principio, cando iba, era como,
sabes, que hago? Por onde empezo? Non, e ter claros os obxectivos, pois axudanches a, pois, eso, a empezar despacio, non? A empezar a andar o camiño casi sin darte conta. Os obxectivos serían de por que a intervención psicolóxica avanzada, pois eso, minimizar o impacto psicolóxico da emerxencia, evitar, pois eso, que haya afectacións posteriores maiores, restaurar as súas capacidades e recursos para que podan resolver esa situación e apoiarse nas persoas que lle podan axudar, previr posibles problemas psicolóxicos posteriores, proporcionar atención psicolóxica e modular as consecuencias adversas do suceso. Ás veces, estas consecuencias adversas parece que, bueno, cando ocurre unha cousa, unha catástrofe, unha emerxencia, que sei, pois, un accidente no que, non sei, pois, non é o caso real, pero eso, un coche pois leva por diante a varias persoas, fallece o condutor ou fallecen varios e o condutor non. Que consecuencias máis alá pode haber, non? Eso parece que xa é terrible, pero sí pode haber consecuencias engadidas, non? Pois hai que ter cuidado cos medios de comunicación, hai que ter cuidado cas persoas que se achegan a información que traen, hai que ter cuidado ou informar, claro, de que teñan cuidado cas redes sociais. É como dentro dunha emerxencia, vale, se non hai maneira de que eso non doa, pero si hai maneira de que eso poda doer moito máis, non? Que se poda estropear moito máis. Eso, estamos tamén para facilitar un adecuado afrontamento da situación e previr, pois eso, posteriormente, pois duelos patolóxicos ou alteracións posteriores. E, como dicía antes, pois reactivar o apoio social e familiar. Non é moi importante eso, facer que a xente, o sea, que a familia reviva ou recupere a súa labor, non, de cuidado de todos os membros. E iso é genial, cando faz eso. Recordo unha intervención na que estaba con unha chica intervindo, tal, aclarándole por que pasara as cousas, por que reaccionara así, como podía afrontar os días seguintes, e de pronto chegaron dúas primas dela, entón ela levántase, bueno, nada, xa vos conto eu, bueno, vamos tomar un café e conto vos. Entón, ibase, e despois dime, queres vir a tomar o café? Non, deixa, idevos xa, non? E iso foi genial, non? Que ela mesma, bueno, despois non foi en 5 minutos, non, pero despois de un momento, despois de asentar, coller forzas e dixo, pois agora vou cuidar a estas, as primas que estaban tamén afectadas, bueno, pois foi genial, non? Eso é a labor da familia tamén. Coa dirección das emerxencias, pois a nosa labor é asesorar no impacto psicolóxico que poden ter as súas actuacións, sobre todo, pois eso, nas comunicacións, non? De que comunican, como comunican, cando son para colectivos, cando son en cousas particulares ou privadas. E despois, cos grupos de intervinientes tamén, non? Que o que tratamos de facer é reducir o nivel de estrés que eles podan experimentar como consecuencia da situación. E pode parecer que non. Normalmente o que suelen decir é, bueno, nós estamos acostumbrados, nós nos entrenan para eso, nós estamos acostumbrados a ver de todo. Sí, pero ás veces no ver de todo, que cando estás vendo moito tempo de todo, o sistema como de protección e de alegría vaise desgastando, non? Si nos teus ollos, se só ves en blanco e negro, pensas que non hai color. É o mismo, non? Cando convives moito cas emerxencias e co dolor das persoas, pois, ao mellor tamén se che pode ir desgastando a fe no ser humano e desgastando o humor, non? Entón é importante tamén axudarlles a xestionar ese estrés, non? A recoñecelo como que é normal, é tamén parte do seu traballo, non? Presentar ese estrés e afrontalo. En outras ocasións tamén, bueno, pois o que vos dicía antes, non? Asesoralos tamén en cousas concretas que nós non podemos facer, porque normalmente poucas veces nós estamos no punto cero, pero sí que, bueno, pois asesoralos con
con cuestións, pois eso, como que vos contaba antes da chica que se quería tirar pola ventana, ou pois cando hai nenos ou persoas con diversidade, pois tamén asesoramos. Como intervimos? Ou como acordásvos que vos dicía antes que, bueno, que se estableceu como unha estrutura, un organigrama do grupo, non? Pois como é este organigrama? Por un lado, é importante, bueno, porque é importante sabelo cando intervimos, ou telo, non é que vayas, non recordado, la decana, non sei que, cuanto, non, eso non, pero sí que é importante para nós ter clara a estrutura, porque a estrutura danos tamén apoio, non? Danos un respaldo. Eso, non vai intervir Mari Carmen, vai intervir unha egipcia que está supervisada ou que está apoiada ou informada pola coordinadora, e a coordinadora está coordinada tamén ca decana, non? O GIFCE, como grupo, pois depende do COP, como vos dicía antes, todos somos colexiados no Colexio Oficial de Psicología de Galicia, e, polo tanto, sería como, a decana sería quen regula ou quen coordina en maior grado, non? En todo isto. Sí, sería eso. Pero logo está a que atende as intervencións directamente máis inmediato, sería, ou a que sabe de todas as intervencións en todo momento, sería a coordinadora do GIFCE, non? Que tamén parte dos membros do GIFCE, dos membros intervinientes, e está apoiada, sí, porque ten moito chollo, pola comisión coordinadora. Despois do grupo enteiro, bueno, pois o que vos dicía antes, non? Antes só tiñamos o grupo de intervención, pero agora a familia crece, entonces comezan a chegar tamén outros integrantes que se están formando, non? E que, bueno, pois todos somos GIFCE, bueno, como para, non é por diferenciar, pero é como para ter presente que, bueno, que hai persoas que ainda non interveñen, pero que están formándose, non? Que o GIFCE COPCA. Dentro dos que interveñen, ou dos que intervimos, pois a partir de aí saen grupos de traballo, bueno, como grupos de traballo e grupos que atenden a distintas funcións, non? Por exemplo, o grupo de gardas, que sería o que vos dicía antes, non? Son persoas que están durante unha semana, as 24 horas do día, estamos non pendientes do teléfono, pero sí co teléfono encendido e con sonido, non se pode ir de festa porque aí non oes o teléfono, eso, non? Para recibir as chamadas que veñen do 112. Ese grupo de gardas despois activará aos GIFCES. Por outro lado está outro grupo que é o GAI, que é o grupo de apoio a intervinientes, que, bueno, que nos estamos encargando agora, bueno, digo nos estamos porque eu formo parte del tamén, agora velamos ou coidamos ou intentamos facelo pola cohesión grupal e a necesidade o recordar a necesidade de apoio mutuo, non? E de coidado mutuo. Ademais do autocoidado, que si ben é verdad que todos temos como o noso truquiño para coidarnos e sacudir as plumas cando vimos dunha emerxencia, pois tamén é moi necesario que nos coidemos uns aos outros, non? A levarnos ben e, bueno, ter presente, apoiarnos tamén no que sabe o compañeiro e, bueno, sonrirnos, ir á formación e comer xuntos, cousas así, que nos axudan tamén a ter un respaldo. Porque sí que é verdad que as intervencións, pois, bueno, é unha... Eu sei, vai dicir, ainda que son moi bonitas, sempre penso, ai, Dios mío, seré unha psicópata, porque digo que son bonitas, pero sí son bonitas no sentido de que é un momento moi íntimo, para min é como estas persoas deixanme entrar na súa vida neste momento. É un momento bonito co compañeiro. Para min, sí que todas as intervencións, únenme máis, eu beso ao meu compañeiro de outra maneira, non? Como vou descubrindo cousiñas dos meus compañeiros que me encantan, que me parecen que deso que hai que persoas tan bonitas. E iso é tamén parte do coidado mutuo, non?
o ser profesional e ser, ademais, tamén cooperador, non? E amigos. Despois hai grupos de traballo. Os grupos de traballo atenden pois a determinadas, pois cando se detecta unha necesidade, por exemplo, cando foi a hora do COVID, pois houve un grupo de traballo que fixo como un estudio de actuación, un protocolo de actuación pos-emerxencias, ou o grupo de traballo que atende as intervencións nos centros educativos. Ás veces hai tipos de intervencións que non se repiten o suceso ou non se repiten as persoas, pero que sí as características repítense. Entonces, bueno, pois detectase, bueno, pois veña, vamos a facer como un grupo de traballo que estudie un pouco máis este tipo de intervencións para despois poder elaborar material que se traslade aos outros, ao resto, e que se poda empregar nas intervencións. E, por último, porque está aí de último, non é porque sea o último, o grupo de intervenientes, non? Os grupos os intervenientes, pois eso, somos os psicólogos colexiados, que cada un estamos na nosa casa, e cando nos chaman, pois eso, quedamos, nos din con quen vamos a intervir, e nos quedamos xuntos e vamos para a intervención. Eso cando son intervencións como máis pequenas, non? Porque que vamos de dous en dous. Cando son grandes, pois habrá que ir máis. Como nos activamos? Que un pouquiño xa vos fun chamando, non? Contando. Eso, o 112 chama, colle a xefa de garda. Eso, cada xefa de garda está, bueno, creo que non sei se son 3 ou 4 gardas ao ano, pero durante unha semana. Cada garda dura unha semana. A xefa de garda avisa a coordinadora e, se se acorda que vale, que sí que hai que intervir, pon un aviso para todos os giftes que mostran disponibilidade, non? Porque ás veces, pois eu que sei, se estás, non sei, ou se estás traballando, ou se estás de baixa, ou se estás, non sei, ás veces, bueno, estaba pensando, se estás de festa, non, se estás de festa vas igual, que eu teño ido. Pero, bueno, ás veces ou estás fora, ou estás lonxe, pois ás veces non tes disponibilidade, non? Entonces, mándase un aviso para os giftes para que mostren a súa disponibilidade e normalmente pois chámase ou actívase aos giftes que están máis preto, non? Do sitio no que ocorreu o accidente. Cando os que están máis preto, ao mellor interviñeron moitas veces, pois, bueno, é como, vale, descansa un poquinho ahora e agora vai outra persona, non? Se hai esa opción. E cando son a coordinadora avisa a decana, tamén traslada esa información aos coordinadores de activación e ás veces cando son emerxencias máis, terá que avisar a coordinadores de zona ou tamén aos membros da comisión coordinadora. Está ben? Non sei se perdín conexión un ratinho, non? Bueno, supongo que non che oio, Eliana, pero supoño que está todo perfecto. Nada, foi 5 segundos, pero volveu todo ben, todo ben. Vale, vale. Bueno, pois eso, en todo este abanico de intervencións e tal, en realidad, bueno, pois hai distintos niveles de intervención, non? Distintos receptores desa intervención. Hai as vítimas de primeiro nivel, que serían, vale, os afectados directos, os que están lesionados, ou os que están en shock, ou os que estiveron no accidente. Pero están as vítimas de segundo nivel, que serían os familiares ou as persoas próximas destas persoas, cando son persoas con diversidade, pois as persoas cuidadoras ou en anciáns. E despois tamén hai afectados de terceiro nivel, que serían as persoas implicadas de algún modo, non? Pois equipos de rescate, autoridades, ás veces medios de comunicación, que tamén, bueno, ás veces tamén dicíame unha vez unha periodista que, claro, teño que ver cousas para as que eu non estou preparada. Claro, eu non me metín neste traballo para isto, non? Claro, pero isto ocurre tamén, non? Ninguén nos metemos en nada para ver sufrir a xente, pero sí para facer que ese sufrimento pois sea o máis acollido posible, o máis acolchado posible.
E tamén hai afectados de cuarto nivel, que sería a comunidade xeral, ou ás veces parece bueno, isto que a comunidade xeral, bueno, que máis que lle vai a afectar, pero sí que ás veces dentro da comunidade, nos veciños ou no pueblo, hai moitas persoas que se ven afectadas por unha emerxencia que non son directamente o que a sofreu, a familia, ni siquiera o mellor amigo. Eu dime conta desto, hai moitos anos aquí pareceran dous chicos, dous adolescentes no mar, non? Estaban mariscando e levounos ao mar. Anos despois, bueno, fora moi sonado aquí, porque claro, todos nos conocemos, bueno, eu non os conocía, pero fora moi sonado, un enterro multitudinario. E anos despois, moitos anos despois, unha chica, cando eu dixenlle, non son parte do grupo de emergencias, e dicía, ai, eso fai moita falta. Entón, contoume que cando fora dese accidente, pero fora, non sei, pois 10 anos despois, dicía, eu sigo, ainda non son capaz de ir ao cementerio a velos, porque o día, esa tarde estuvera con eles, non sei que lles pasara, o caso que a ela, que era como ni siquiera do grupo de amigos principal, pois que ninguén se acordaba dela, pero sí que tamén esa emerxencia lle afectara. E ás veces nos colegios, por exemplo, tamén, cando ocurre algo, pois, o que sea, non? Que fallece algún neno ou algún membro do colexio, parece que como non aténdese directamente á aula, pero que ás veces pode haber rapaces de outros cursos que non sean directamente desa aula, que non tuveran trato ou que non superamos nós, que teñen trato directo con eles e que tamén estén afectados, non? A atención á comunidade penso que tamén é moi importante, non? Que abarca, que está como os que non se ven, non? E que ás veces non sabemos hasta onde pode afectar unha emerxencia. E claro, tamén temos distintos tipos de intervencións, desde accidentes de tráfico, poden ser accidentes de tráfico de calquer tipo, pero os que teñen máis de 5 feridos, pois aí serían xa dentro do protocolo do 112. Cando hai menores implicados, cando hai mortes por suicidio, ou desaparicións ou secuestros, desaparecidos no mar. No mar, a Cruz Vermella tamén ten un convenio que a Xunta, non, que intervén nesas emerxencias do mar, pero ás veces as persoas que están en terra, os familiares que están esperando, ou pois os compañeiros de colexio que se viron afectados por algo así, bueno, pois deses tamén nos podemos encargar nós, non? Situacións de violencia de xénero, catástrofes naturais, obviamente, e despois outros accidentes que ao mellor parece que non son, non, que como un accidente unha persoa sola, pero que polas súas características pois requiren atención psicolóxica, pois ao mellor accidentes no traballo que foron presenciados polos compañeiros ou, bueno, accidentes que polas súas características se salan do normal e que as persoas necesiten atención psicolóxica. E claro, como hai distintos tipos, distintas persoas, e tamén hai distintos lugares. Eso, na zona do accidente, aí quizás sea no que menos intervimos. Pero despois, en puntos de recepción e información dos afectados, nos lugares de aloxamento, cando son emerxencias que requiren que as persoas queden aloxadas temporalmente en algún sitio, en tanatorios, nos lugares onde se celebran os funerais das vítimas, cando son varias vítimas xuntas ou cando é unha sola. Ás veces temos ido ao propio cemiterio ou á iglesia, sí. En domicilios particulares, isto creo que, bueno, a min foi casi o que máis me tocou, non? Os domicilios particulares, esas cociñas acolledoras aínda en esas circunstancias. E despois en lugares de tramitación, como de identificación de cadáveres ou de entrega de obxectos persoais, e nos centros da coordinación operativa xa cando son emerxencias máis grandes. Bueno, pois xa chegamos a falar, ainda que, bueno, estamos falando así un poquinho de algunhas intervencións, pero aquí cando fixen este apartado doume un pouco de rabia, un pouco de freno, porque intervencións máis significativas, claro, para quen? Non me gusta moito este término, pero non sabía moi ben como
como nombralas, non? Bueno, pois por destacar algunhas, pero en realidad as máis significativas creo que son todas, non? Cada un nas que intervén son significativas, creo que nas que intervés todas, en todas pos todo o que ti sabes e en todas pos a túa humanidade e a túa profesionalidade, entonces, bueno, todas son significativas. Pero sí que é verdad que algunhas son máis mediáticas e outras non, pero, bueno, que todas as vidas importan, non? Todas as vidas son significativas. Pois eso, dende 92 ata setembro do 21, pois houve 262 intervencións. Agora, non sei, bueno, poñedelle 6 máis, ao mellor hasta agora. Pero, bueno, hasta setembro 262. Bastantes, non? Que se interviñeron, ás veces é casi imposible saber en cantas persoas, porque non foron 262 persoas atendidas, foron máis polo que vos dicía antes, non? En cada intervención non vas a intervir só con unha persoa. E se vedes aquí, pois, bueno, están aquí os accidentes de tráfico, os suicidios. Resulta, bueno, para min resulta moi impactante, non? Que estén aí tanto a par. Sobre todo, bueno, este ano, creo, e o ano anterior, creo que os 3 últimos anos foi unha subida significativa. Bueno, pero eso, despois hai tamén outros, pois eso, o que vistedes, o que vos dixen antes, non? Accidentes marítimos, laborais, violencia de xénero, outras mortes violentas por agresións, e despois outras situacións que ás veces que son como difíciles de encaixar, non? As desaparicións tamén, non? Son tamén bastante, ao mellor son máis silenciosas, pero sí que son moi intensas, non? Porque as persoas que están esperando a que aparezcan os seus familiares é como algo moi prolongado, unha incertidumbre prolongada moito tempo, e suelen ser intervencións moi intensas. E despois, durante o COVID, durante a alerta sanitaria, tamén tuvemos, como vos dixen antes, pois unha atención, un servicio, non me sale o nome, un operativo de atención psicolóxica telefónica co 112. E aí, bueno, houve 723 chamadas atendidas, e foi tamén algo que, bueno, que nos enseñou, eso tamén aprendemos bastante, porque había como un certo medo, bueno, falo por min, pero penso que igual era a esto de, por teléfono vai a ser igual, vou a poder intervir por teléfono sin ver as persoas, sin poder usar o lenguaje non verbal, sin poder achegarme ou usar un tono non distinto, que se me note, non sei. Pero sí, a verdad que foron tamén intervencións que resultaron moi positivas e que, bueno, eu dime conta de que eu hasta nesas intervencións hasta me imaginaba a cara das persoas, sabes? Eu estaba falando con elas e sentía como que estaban preto, hasta me imaginaba a cara, a roupa, e sí, non houbo tanta diferencia como eu esperaba, non? Gracias a Dios. Bueno, gracias á profesionalidade. E, bueno, eso, foron, cantas dixen? 723, casi nada. 723 atendidas, bueno, a maioría eran mulleres, do ámbito urbano, entre 40 e 50 anos, eran as que máis chamaron. E, bueno, moitas das persoas tiñan xa patoloxías tamén previas, tá? Bueno, por nombrar algunhas das intervencións máis significativas, que, bueno, eso, para min, se tuvera que dicir as máis significativas para min, non diría esas, non? Porque, bueno, porque en algunhas non estuve, en outras sí, pero, bueno, poñería outras que non puxen por non dar nombres de personas, non? Iso é unha moi importante, tamén da que aprendemos moito, foi a caída dun globo aerostático nun colexio, nun instituto de Santiago. Despois estuvo o secuestro do Alacrana, no 2013 o accidente do Agria, ese foi como a presencia, aquí estamos, a verdad, bueno, penso que moi ben coordinada, e que fixemos un traballo
moi profesional. Para min, no Aldia sí que foi houve un antes e un despois tamén de cara ao sentimento de equipo. Non? De pronto, como ali estuvemos todos ou casi todos, de pronto era como, foi moi bonito ver traballar como equipo que éramos con persoas que ao mellor só ves 2 veces ao ano ou 3 nunha formación. Traballamos como equipo, non? Foi tamén moi bonito, que eso, parece raro, non dicirlo, pero sí. O accidente do Rally de Casado, tamén houve varios falecidos e feridos. A explosión dunha pirotécnica en Tui, que aquí non houve falecidos, pero sí que houve moitos danos no pueblo, non? Ou no redor. E, por último, o COVID, non? Que, bueno, parece tamén que durante o COVID parece que se parou o mundo e que non había emergencias, pero sí que tamén houve algunha, non? Algunha que tuvemos que salir en pleno confinamento e eu pensando, Dios, ahora se me paran, enseño a placa de Egipte, non? Que temos un carneiro. Non é placa, pero aí, Rosa, temos que pasar unha placa. E despois algúns afundimentos, como o Sazán, o Santa Ana e o Cordero, que para min esa sí foi significativa, porque foi a miña primeira intervención desde as sombras, eso totalmente desde a sombra, porque había personas familiares que eran de Ribeira, entonces, bueno, iban a recoller aos familiares para leválos ao punto de recoñecemento dos corpos ou así, pero non se sabía onde os recollían, nin onde era o punto de información, nin tal. Entonces, eu que, claro, acababa de entrar mi madriña, persinime de todas as maneiras posibles, dicindo, por favor, que eu non teña que ir. E non tuve que ir, menos mal, bueno, porque había persoas máis preparadas, pero eu fui unha que, el ratoncillo que investigou por todo Ribeira onde estaba o punto de contacto, de información para os familiares, non? Que non o sabían, a verdad, nin en servicios sociais, nin no Concello, nin nada. Eu enterime por alguén dun bar. Fijadevos como son ás veces as cousas, non? A información que chega ás veces do 112 é tamén moi limitada, e moitas veces hasta que chegas ao lugar de intervención, pois, bueno, ás veces incluso vas con información confusa ou que non está, que despois non é de todo real, non? Pero, bueno, unha vez que chegas ali é cando tens que completala. E despois tamén, pois, con desaparecidos, non? Con o que vos decía, cando son desaparicións, pois, eso, son como intervencións tamén moi largas e moi intensas. Bueno, estou poñendo lenta, pero que vai a ser hora. E aprendizajes, veña, que chegamos ao chulo. Que quitamos de todo isto? Bueno, pois, quitamos que recoñecemos ou descubrimos ou afirmamos a utilidade de manter un estilo de intervención propio, non? O GIFCE actúa de maneira distinta que outros grupos, non? Pois eso, intervimos en parella, poñemos o foco de atención na autonomía dos afectados das familias e tamén temos unha distribución xeográfica que nos permite atender a todos os sitios de Galicia. Bueno, salvo na rúa, que está moi lonxe, pero bueno, se hai que ir á rúa tamén se vai. A necesidade de fortalecer a cohesión, o que vos dicía antes, non? É o cuidado dos membros do GIFCE. É necesario que nos cuidemos uns aos outros e que teñamos a identidade de grupo, porque eso nos respalda e nos apoia cando vamos a intervir. A importancia da formación continua. É necesario sempre estar formándose e iso fai que a atención psicolóxica en emerxencia sea algo profesionalizado, non? Axuda a que sea a poñer a diferencia entre o que é profesionalizado e o que non. A interacción con outros corpos de emerxencias tamén, que é moi importante, outras seccións do colexio, a administración pública e incluso outros grupos de intervención de outras comunidades autónomas. E tamén vimos neste tempo a necesidade de recoller os valores do grupo, non? Os valores como pilares da intervención, que serían, pois, a profesionalidade, a unidade de participar como un grupo, a ecuanimidade, non? Actuar o xusto no equilibrio, o compromiso, tanto para a formación, compromiso para a disponibilidade, o compromiso unha vez que estás no lugar de intervención, e a eficiencia, non? Facer as cousas que
que sean útiles, para que sean útiles e con, bueno, pues co menor esforzo posible, non co desgaste posible. E, bueno, as direccións futuras a corto plazo, non? Porque en isto, como as emergencias están ocorrindo continuamente, acórdame do primeiro curso que fixera co GIFCE, que se non foi a primeira frase, foi a segunda, que dicía, la emergencia ocurrirá. Non sabemos cuándo. No, la catástrofe, que eu se que diga acojonada, perdón, xa que diga así, dicir, ai, mi madriña, onde me meto? Pero eso, a catástrofe ocurrirá. Non sabemos cando, pero ocurrirá. Entón, eso fai que a medida que van pasando cousas, pois tamén nos van marcando unha dirección de traballo. Pero, claro, como non podemos estar esperando a improvisación, pois, mentres, eso, a nosa dirección é continuar ca formación e capacitación dos membros antigos e dos novos. Ampliar o grupo, o que dicíamos antes, fortalecer a cohesión grupal, continuar co traballo de difusión e formación no ámbito educativo e descubrir outros ámbitos nos que podamos tamén ir asesorando e intervir. Detectar temas de interese e crear novos grupos de traballo, difundir o traballo en revistas científicas para dar presencia tamén a esta profesionalización da atención psicolóxica en emerxencias. Participar en campañas de concienciación e sensibilización social e tamén seguir mantendo relación con outros corpos de intervención e ca administración pública e tamén con outros grupos de outros colexios, non de outras comunidades autónomas. E hasta aquí sería un poquinho a historia e o futuro do GIFCE. Bueno, non sei se tendes algún comentario, algunha dúbida. Disculpade se fun rápida. No, genial, genial, Carmen. Moi ben explicado. Temos unha pregunta de Margarita Queijo, pero antes vou colar unha pregunta e vos, se queredes levantar a man para pedir a palabra ou o que sexa, adiante, o voso momento. Pero gustaríame saber, pois, as persoas que nos están escoitando, se o grupo está aberto e como poden acceder a formar parte do GIFCE. Vale, non me la repasé, pero bueno, ás veces dende o GIFCE fanse cursos de formación abertos a outros colexiados, entonces, bueno, pois pódense inscribir neses cursos e así tamén van vendo, bueno, se interesa, e se non, mandar un correo tamén ao colexio, a nombre da coordinadora, Ana Núñez, bueno, explicarle o seu interés por formar parte, non? E pedir información. Despois pregunta a Margarita, as que ainda non estamos intervindo, podemos participar en grupo de garda, grupos de traballo? Non, nos grupos de garda e grupos de traballo, sabes, salen do grupo de intervencións. Por que? Porque, bueno, porque neses grupos de traballo o que se aplícase o que fomos aprendendo das intervencións. Entonces, en principio, todavía non se pode formar parte. Pero, bueno, a formación enseguida se chega, enseguida acaba, non? Sí, pregunta Carmen Fernández se é un traballo voluntario ou retribuído. Sí, perdón, non o dixen, é retribuído. Temos un convenio con Protección Civil, entonces, bueno, pois financian ao ano, dan unha cantidad, non recordo canto é este ano, entonces, ao principio o grupo gastaba eses cartos pois en formación, en formarnos para poder intervir. Hoxe en día, pois, eses cartos van directamente para as intervencións, non? Para a xente que intervén, para as gardas e para pagarlle aos formadores que veñen, non? Pero, bueno, agora sí que xa se cobran as formacións, e entonces, precisamente para eso, para que os cartos do convenio vayan para as intervencións. Non recordo ahora canto é agora, pero sí que son remuneradas.
Nos chiva Silvia Pérez que a experiencia para ser intervinientes é de 140 horas e 3 anos de experiencia profesional. De todos os xeitos, gracias. Sí que pregunta Eva como podemos formarnos para en algún momento formar parte do GIPCE, ¿no? Porque a maioría da parte da formación está pechada para a xente que xa forma parte. Sí que si formas parte corríxeme se me equivoco, Carmen, pero se formas parte do GIPCE, ainda estando no grupo de formación, tes acceso a esa formación que está pechada, non é exclusiva para intervinientes. Claro, ojalá ibas adquirindo esas horas de formación que fan falta e non necesitas nada máis que estar colexada para solicitar a túa inscripción no GIPCE no grupo de formación. Exacto, sí, perdón, si eso non o dicen ben antes, non o dicen claro. Si, é verdade, no grupo de GIPCE COP, aí, xa sin información, se pode entrar, vale? Porque precisamente é para ir formándose. Non ten por que ser só a formación que se fai neste colexio, non pode ser en outros colexios de outras comunidades autónomas, e agora, como se poden facer por Zoom, pois a verdade que hai bastantes ofertas, e se non é neste, pois podes ir formando en outros. Ou ao FOCAD, tamén do Consello. Eso no FOCAD tamén, que aí tamén sacan de vez en cando algún. Pero bueno, aí como decía Carmen, o mellor é preguntar á coordinadora que envía toda a información moi ben explicada. Eduardo comenta, boas noites, moitas grazas pola túa naturalidade na presentación. Gracias. A miña dúbida é se as intervenientes están descubertas no desplazamento a emerxencia por se acontece algún accidente, graciñas. Sí, temos un seguro, que paga o grupo. Estaba pensando si era os cartos do desplazamento. Si, os cartos do desplazamento tamén hai, pero si, temos un seguro. Que cubre tanto o desplazamento como a propia intervención. Claro, perdón, porque a intervención conta, o noso tempo de intervención conta desde que sales da casa hasta que chegas. O que é a intervención propia, só desde que chegues ao lugar hasta que sales do lugar, pero cando o tempo no que estás activado é desde que sales hasta que chegas. O itinere. Se tedes algunha outra pregunta? Nada, creo que deixaches moi ben explicado, Carmen. Bueno, espero que vos gustara e que vos animedes a entrar no grupo, que de verdad que é unha familia, unha pandilla, non sei se familia, pero pandilla, sí. Sí, animadevos a entrar, que vale a pena. Si está o regulamento colgado na página web do colexio, entrades aí no apartado do GIPCE e tedes a documentación, como o regulamento e todo, como os criterios de acceso, os formularios para solicitarlo, toda esa información está disponible na página. Pois por a nosa parte, nada máis, moitísimas grazas, Carmen. Aí, mira, ves, aí somos unha gran familia. Gracias, sí, entra. E a ti xente que se está animando a formar parte, pois claro que sí. Vémonos o ano que ven, no próximo falamos, damos por clausurada a temporada de 2021, con mellor imposible, con Mari Carmen e co GIPCE. Así que moitísimas grazas, animo vos a que se vos apetece participar neste ciclo de todo voso, e nada máis, moi boa noite. Bueno, pois, eso. Boa noite, que teñades unhas felices festas, que disfrutedes, que teñades uns diñas de vacacións, descansade un pouquiño, e cuidadevos. Chao, chao. Chao.